E depois tivemos un problema moi grande no Barbanza esa, aquí na ría nosa, aquí na ría, o Víspara da Hortensia, ese templo que hubo aquí. Fíjate que é un patrón que mande, o que vale un patrón. Polo sur de Rúa, da isla de Rúa, entre Salvo e Rúa, para entendernos mellor, había moito mar evento xa. E que pasou? Pasou de que andábamos á vaquita, e era prohibido, pero non é un arte máis. E resulta que había tanto mar e vento e o barco ao parar, pois atravesaba, o sea, as olas nos íbamos en popa, o xeito, pero ao parar, os barcos atravesan, o sea, o vento e o mar, e xa andaba mar e vento. E dixoñe eu, así como está para viva hostia! Esa frase que sale moito pola boca, non é por maldad, nin a expresión. E saltou os cabos saltar, porque tiñamos 3 malletas por atrás, e saltaron os cabos, e colleron a mí despensando polo cusiño, e saltín do barco, tiroume ao mar. Eu aprendín a nadar por debaixo da agua, por arriba nunca, de chaval, iba para aí para o borrón, e nadaba eu, pero por debaixo da agua, por arriba non. Pero ao saltar, non toquín no barco, colleume así por as pernas e por o cu e tiroume ao mar, o Víspara da Hortensia. E claro, o ir co golpe do mar e ao despertar, abrir os ollos, subía debaixo do barco, e nada, para escapar do barco, porque subía na agua, debaixo do costado, e nadín para fora, porque nadaban moi ben debaixo da agua. E logo, fíjate que mar andaba nese barco, que ao primeiro golpe de mar agarríme a barandilla xa, ao segundo saltín a bordo, fíjate, solo, pero a xente autonomán a tirar, porque moitas veces a delicadeza esa, que é verdad, que non nos enseñan eso, os homes do mar non nos enseñan, cando vamos, que sabedes que hai cursos e esa coña toda, de que como se colle a persona no mar pola espalda e tal, pero a min, polo menos, non me dixeron como hai que coller unha persona cando está no costado do barco, porque nos largando o aparello por fora de ons no punto de rebordiños, nese barco, volvo atrás, meu fillo callou ao mar, de Carquenas, xogando así no puente, na proa do barco. Ele é máis jalaico, é máis un rapaz aquí de Corbillón, que se chama Andrés, parece. Bueno, así tocando no estai de proa, diz do puente a proa, levamos unha barra, o sea, un estai, e tocando así de Carquenas, pataplum, ao coller a bandazo, callou ao mar. Pero levábamos tanto tempo xa largando o aparello que collemos a volta. E tanto collemos con tanta forza que nos rompemos o esternón. E nunca o supemos, fíjate, nesto, rompemos isto. A ilusión, claro, de salvar. E rompemos o esternón naquele momento, e ainda hoxe, porque depois, cando temos de cuento aos médicos, estaba montado o esternón, que ainda o tengo hoxe nun, porque depois había que rompelo de novo, bueno, romper, cortar, bueno, o sea, se mellor se bando, ele quedou así. E che quero dicir, e se vio a Hortensia, nadín, e nin acordoume esa frase, bueno, quedoume na retina ese problema, e todos a botar má man, quietos, hostia, non me tocar. Bueno, un golpe de mar agarrei demasiadas despensas, e outro golpe de mar xa saltín ao bordo, fíjate.